Boas tardes a todos, moitas gracias por estar hoxe aquí. Desculpade dos problemas técnicos que tivemos agora. Nada, simplemente antes de empezar, recordar na casa que se estades vendo pois a través de YouTube ou das nosas redes sociais, facer as preguntas que consideredes cando o noso poñente de hoxe vai este falando da actividade, da charla que vamos a ter agora, pois facer as preguntas concretas para que logo poidamos pasarllas, despois como me lío. E nada, sen máis, vamos a dar a benvida a Antón, que Antón coñecémolo de fai xa uns cantos anos, cando estaba estudiando bioloxía, e agora xa non somente está estudiando bioloxía, xa é biólogo e xa é doctor. E doctorouse estudando un poquinho as algas, como lles afecta un poquinho a contaminación por metais, investigador da Universidade de Santiago de Compostela, e agora mesmo está traballando, estudando un pouquiño as algas e tamén a bioloxía de especies exóticas invasoras, como a que nos vamos falar hoxe. Así que nada, non me lío, que cando empezo a trabucarme, así que sen máis, xa te deixo a ti, moitas gracias por animarte a darnos esta charla, que a verdade que temos moito interese, porque o que decías ti, o que di o título, é unha nova ameaza que temos no noso litoral e é moi importante que todos a coñezamos. Así que moitas gracias e adiante. Vale, gracias. Moitas gracias a ti, Elia. E gracias por invitarme. Vale, pois si, eso, vou falar dunha especie invasora nova que hai en Galicia, que é a alga Rugulopteris ocamurae. E puxenlle este título, a alga invasora que ameaza o litoral galego, que, bueno, Vega, que está aquí, díxome que quizás era un título un pouco dramático, pero eu creo que está xustificado, neste caso, poñelo, porque algas invasoras hai moitas en España. Esta é a lista, tampouco son tantas, pero estas son as que se consideran invasoras. Non é o mesmo algas invasoras que algas exóticas. Algas exóticas hai moitísimas máis especies, de feito forman como, quizás, hai estudos que din o 4% da flora ecolóxica europea, pero estas son as invasoras, é dicir, as que están tendo un impacto sobre os ecosistemas e son un problema para a natureza europea e para nós. Pero, ainda así, entre estas, a maior parte destas especies, que hai algunhas que tamén son relativamente preocupantes, como, por exemplo, a Asparagopsis armata e o sargazo muticum, que, ainda que estas son especies que puntualmente poden ser un problema en algunha zona na que son especialmente abundantes, non chegan á magnitude da alga Rugulopteris ocamurae. O potencial que ten para causar dano esta especie. Entón, vou empezar falando un pouco da bioloxía desta especie, do que sabemos dela, que é unha alga parda. Non hai tres grupos de algas pardas, algas vermellas e algas verdes. Esta é unha alga parda, en concreto do grupo das dictiotales, que está aí á dereita. É un dos grupos máis abundantes de algas pardas, despois das ectocarpales e das fucales. E, ainda que non é tan famoso como algúns outros grupos, como as fucales, os fucus máis ou menos, ou as laminarias, as que forman bosques de kelp, é un grupo bastante abondoso, máis nos trópicos que aquí, pero aquí tamén hai unhas cantas especies que pertencen a este grupo, como, por exemplo, temos aquí no medio está Rugulopteris ocamurae, a invasora da que vou falar, pero hai outras especies similares, en algún caso moi similares, como pode ser Dictyota dicotoma ou Dictyopteris polypodioides. Entón, a diferencia desas especies que son nativas de aquí, esta é unha especie invasora que veu de Asia. En concreto, os sitios onde é máis común é na costa de Corea e na de Xapón, ainda que tamén está en islas máis ao sur, chega a Taiwán. E, agora xa se estendeu a outros sitios, pero probablemente non sean parte do rango nativo, pero aquí é relativamente común. Teñen nomes comuns para ela, como son os nomes en xaponés e en coreano, pero non é tan común como é aquí nas zonas onde está invadida. É unha alga relativamente infrecuente que aparece de maneira aislada no seu hábitat. Falando do seu hábitat, estes son fondos rochosos submareais. É dicir, só vive en zonas que están permanentemente sumerxidas, que aquí en Galicia moitas veces as algas cos que estamos máis familiarizados son as intermareais, as que quedan expostas durante a marea baixa,
É só en zonas rocosas, é só en zonas rocosas, non en zonas areosas como non os areais que hai nas playas. Aquí, esta foto, por exemplo, de unha zona rocosa que está invadida por esta especie, é tomada en Europa. En Asia, como dixen, non tería unha cobertura completa do substrato como ten aquí. E unha cousa particular desta especie que a distingue das algas similares nativas que temos é a súa composición, que aparte do habitual nas algas pardas, por exemplo, destaca que teñen moitos polisacáridos como alxinatos que teñen aplicacións comerciais, pero algo que distingue a esta é que ten terpenoides, que son, bueno, compostos fenólicos que son metabolitos secundarios, é dicir, non forman parte como a maior parte como proteínas, lípidos, azúcares non forman parte do metabolismo principal da alga, senón que se producen como produto final de algunhas frutas e teñen outras aplicacións menos básicas na súa bioloxía, como pode ser a defensa contra depredadores, bueno, contra herbívoros ou defensa contra patóxenos. Entre estes son algúns dos terpenoides que aparecen nesta alga, está o tincamural, que pode chegar a representar un porcentaxe bastante importante do peso da alga, o que quere decir que ten moitos destes principios activos, destes metabolismos secundarios, que son deterrentes contra herbívoros, o que lle dá un terrible sabor picante, amargo. Bueno, despois, se queredes probar, podedes. Bueno, ou quizás este sabor, este armamento químico que ten é probablemente un dos motivos que axudou a dispersarse por aquí, e outro deles é a súa capacidade de dispersión. Aquí vemos unha foto da superficie da alga, no caso da foto da esquerda, coberta de propágulos, que son simplemente pequenos fragmentos da alga que xera, que despois se poden soltar e que permite que se reproduza. Isto é unha forma de reproducción sexual, que é algo moi frecuente en algas, e tamén se poden reproducir por esporas, como as que vemos aquí, son moito máis pequeniñas, e tamén se poden reproducir con esporas tanto asexualmente, é dicir, produce estas células que se soltan e que poden producir un novo organismo, como sexualmente. Ten un ciclo onde algúns organismos son diploides e outros haploides, é dicir, uns teñen só teñen unha copia dos seus cromosomas, outros teñen dous, como temos nós. O ciclo implica producir esporas que producen un e outro estadio. Entón, son como estas que se ven aquí. Entón, pero son cousas que axudan a estenderse por aquí, pero agora vou falar de como chegou, como apareceu en España e en Galicia. O primeiro sitio onde apareceu en Europa foi un pequeno punto, bueno, quizás demasiado pequeno, en Francia. Aí no sur de Francia apareceu en 2002, por primeira vez, detectouse a súa presencia, e detectouse nunha zona que é a Laguna de Zoo, que é esta que vemos aquí esta imaxe de Google Maps. O que ten esta lagoa é unha lagoa de auga salada. É algo parecido, bueno, non sei se algo era igual de salada, isto é auga salada con unha salinidade parecida á do mar. Entón, aproveitanse desto en Francia para facer cultivo de marisco. É unha zona moi controlada, con condicións parecidas ás do mar, está conectada, e cultivan moitas especies de marisco. Entre elas, cultivan eles chaman Magallana gigas, que é a ostra do Pacífico. Esta é unha especie que tamén é invasora aquí, bueno, polo menos exótica, que igual a veces como a parte de baixo dos portos, na zona submareal. Esta especie cultívana porque cómese, sobre todo en Francia, é moi habitual. Entón, que pasa? Que esta originalmente de onde a trouxeron para cultivala aquí? De Xapón ou de Corea máis probablemente neste caso. E a cultivala traen a veces algas unidas. Probablemente esta é a maneira na que chegou Rugulopteris okamurae e outras bastantes especies exóticas de algas que se poden encontrar na lagoa. Esta non é a única. E quizás por eso, porque non é a única das especies exóticas que chegan ali desta maneira, inicialmente non preocupou demasiado. Desde 2002 hasta 2013 nin siquiera saliu da lagoa. Estaba ali, sabían que había unha población establecida, quizás se estendeu algo, pero non era algo problemático. Hasta que en 2013 se detectou por primeira vez fora da lagoa. Era ali moi cerquiña, seguía sendo, bueno, algo máis ao sur, pero moi cerca da lagoa detectouse a presenza da especie fora. Ainda así, no momento non se fixo nada para poñerlle freno, e despois pasaron uns anos hasta que en 2015 apareceu por primeira vez no Estreito de Gibraltar.
sin pasar por ningún sitio polo medio, por algún motivo, apareceu no Estreito de Gibraltar, primeiro en Ceuta, se non me equivoco, en 2015, despois en 2016 tamén na parte europea. E aí, desde 2015 a 2018, estivo máis ou menos localizada, pero estendíase. Estaba estendendo polo Estreito, por Andalucía, por Marrocos. Pero o problema foi o que pasou no seguinte período que teño aquí representado, que foi entre 2018 e 2023, onde realmente tivo unha explosión demográfica, por así dicilo, e estendeuse por gran parte do Mediterráneo, tamén se empezou a estender pola costa atlántica, chegou a Italia, distintas illas, en Baleares de alguma maneira non apareceu, e tamén se estendeu pola Macaronesia. E aquí xa empezou a causar problemas graves. Non só apareceron poblacións neses sitios, senón que a veces apareceron poblacións, como a foto que vos ensinei antes, zonas de sustrato totalmente cubertas. Bueno, está o que non dixen antes na biología, pero esta é unha especie que, dixen que é submareal, pero pode chegar aos 40 metros de profundidade ou máis, e a veces aparece, depois dos 0 aos 20 metros de profundidade, todo tapizado por esta alga. E iso é exactamente o que estaba pasando na zona do Estreito. Pero algúns traballos que se pasaron estes datos para facer modelos de distribución e de onde se pensaba que se iba a estender a continuación, decían que non, estaban máis ben augas, bueno, cálidas aquí a veces non tanto, pero non esperaban que Galicia, o norte de Europa, foren sitios propicios para que medrase. Claro que se equivocaban porque en 2024 empezouse a detectar no norte de España. Detectouse en Galicia, detectouse en Asturias, detectouse en Cantabria, detectouse no País Vasco, hasta Bilbao. Por ahora non seguiu, que sepamos na costa atlántica de Francia non hai ningunha cita dela, pero, bueno, tendo en conta que as augas de Galicia xa son bastante frías, non sería quizás extraño que se seguise estendendo. Entón, vamos mirar un pouco máis hasta onde chegou por ahora en Galicia. Eso, como dixen, detectouse por primeira vez en 2024. Detectouse en algúns sitios que en 2023 había xente que buceou ali e non se vira absolutamente nada. En 2024, de repente, unha población enorme. Os primeiros sitios onde pasou eso foi sobre todo na Coruña, en Vigo, non en Vigo, pero en frente bueno, ao sur, pola zona de Montiferro e máis ao norte en Aldán, na ría de Aldán. Pero, desde entonces, tamén, ao largo de 2024, foron chegando outros avisos de que se detectaran algunhas zonas. Todas as poblacións apareceu no Grove, apareceu en Cangas, e xa se sabe que se está estendendo outra. O sea, xa se sabe que apareceu nesas outras zonas. E hai algunhas máis onde non se detectaron poblacións, non se viu ali vivindo, pero apareceron algas de arribazón, é dicir, barridas polas corrientes, entre elas nas Illas Cíes. Vamos acercar a Coruña, xa que estamos aquí, que ademais é o sitio onde está a población máis grande, onde é peor a situación. Toda esta zona de sustrato, toda esta zona desde o dique hasta San Amaro está prácticamente toda tapizada de Rubulopteris okamurae. Estamos falando de que prácticamente grandes zonas do sustrato onde é sustrato rochoso non hai nada máis. E tamén se detectou unha población, primeiro empezaron a aparecer na zona do Portiño a Ribazós, e despois xa se confirmou que aí tamén está establecida nesta zona. Así que vou vos enseñar un vídeo, un momento, de como, é un vídeo que se grabou ano pasado, de como está esa zona, a zona de San Amaro. Non sei se lle podo dar eu... Sí, vas. É a parte que ten música dramática, non sei se está posto. Bueno, este é un vídeo do fondo. O que se ve polo medio, outra especie invasora que os puxen antes, Asparagopsis armata, pero prácticamente o 100% do sustrato está coberto por Rubulopteris. Se nos fixamos algunha parte do vídeo que creo que se ve algunha laminaria ou un laminarial medrando polo medio, un pouco máis adiante. Bueno, por aquí, por exemplo, era probablemente o que había antes de que se estendese isto desa maneira. Probablemente había moita máis laminaria. Agora tamén esta segunda parte do porto de Bilbao, pero é basicamente o mismo, peor visibilidade, así que se queres paralo. Vale. Agora non me deixa pasar. Se non pasa metí unha igual.
Xa vexe. Sí, xa estás. Vale, pois entón, cal é o impacto, cal é o problema non de que haxa esta especie? O impacto, pois, moitas veces falamos de, por unha parte, o impacto ecolóxico, non? O impacto que está creando sobre a natureza, independentemente se isto nos afecta a nos directamente ou non. E aquí o máis obvio, quizás, é o que está pasando coa diversidade bentónica, non? Cos fondos mariños está os cubrindo totalmente, está, polo menos durante a época na que medra, porque bueno, ten unha variación estacional, onde no brao forma penachos, bueno, como este ou máis grandes, poden ser medir 50 centímetros. Entón, pois eso, sofoca o que hai debaixo potencialmente durante esa época. Se había outras algas que dependían de fotosíntesis para medrar, non van a estar recibindo moito. No noso caso, compite, como vimos, pode aparecer en zonas de laminaria, creo que non está confirmado tamén, pero hai outra das algas que forma bosques, máis ou menos, por así decirlo, é a cistoseira. Tamén probablemente compita con ela e empece a esplazala. Entón, eso é un problema porque toda esa diversidade que hai aí, se ocorre o que ocorreu noutras zonas onde cubre totalmente o substrato en grandes rexións, pode facer moito dano. Logo, tamén está o dano non tanto sobre as especies que están no fondo, senón sobre os herbívoros que as comen. Viuse un estudo, poño un ourizo de mar, porque en concreto con ourizos hai un estudo onde viron que lles pasaba a ourizos alimentados con Rugulopteris en comparación con alimentados por outras algas e viron que perden peso, que lles afecta a digestión, que se desarrollan peor. Creo que hai outro estudo con peixes que tamén se ve o mismo. Unha especie de peixe que bueno, está sendo un problema grave para as laminarias, que é a salema, a salpa, ou ao revés, non estou seguro. Bueno. Viuse que evita. Sigue vivindo nas zonas onde está, comendo outras algas coralináceas, bueno, outras algas que aínda sobrevivan, pero evita. Entón, eso probablemente, se agora hai menos biomasa das outras especies de algas como laminarias, que xa se estaba comendo e está coberto por Rugulopteris, moi ben non lles vai ir. E despois tamén crea un problema nas praias, porque este é outro dos grandes problemas que hai con esta especie, que xera tantísima biomasa que despois soltase moitas veces ao largo do verán. Que pasa con ela? Isto depende das correntes. Hai sitios onde queda no fondo, porque en vez de flotar esta alga afunde. Hai zonas onde se queda no fondo e de repente hai balsas no fondo do mar de toneladas e toneladas de Rugulopteris. Hai sitios onde se acumulan nas playas. Entón, por exemplo, hai moitas noticias como esta que foron aparecendo en 2018, sobre todo a zona do Estreito, pero tamén hai outras, por exemplo, en algunha, creo que non me acordo se en Madeira ou en Azores tamén lles pasa o mesmo. Grandísimas acumulacións. En algún sitio está 1 metro de alto que cubren areais enteiros e isto causa dano de varias maneiras. Por unha parte, todos os organismos que están vivindo na area, non pensamos pulgas de mar ou crustáceos, o sea, outros crustáceos, moluscos, dificilmente poden vivir así, non só porque cubre de luz e aire, senón que, ademais, claro, iso pudre, reacciona, xera vapores, o sea, gases de hidróxeno, de mercurio. Entón, eso é un problema grave para os ecosistemas das praias. Pero, ademais desto, tamén hai un daño económico. Isto visto sobre todo na zona do Estreito, que é onde chegou antes, onde está máis extendido, que é moitísimas perdas na pesca. Isto ocorre porque, bueno, como se ve nesta foto, hai tamén moitas noticias así, os mariñeiros de baixura van pescar, tiran as redes e o único que sacan é a alga. Tanto as que, bueno, se fora pesca de arrastre, supoño que é un problema, pero, bueno, estas por pesca de arrastre non sei canto problema lles causa, pero incluso a pesca que non é de arrastre, como hai tanta alga flotando, é o único que collen. Os peixes, de feito, hai algún estudo que os peixes que viven nesas zonas que non se alimentan de algas non lles vai tan mal porque os protexe de alguma maneira. Eles viven nesas comunidades de algas e non é tanto problema, pero o resto de organismos para os pescadores, quero dicir, se non é malo para os peixes, pero é a costa dos pescadores é obviamente un problema. Nalgúnas cofradías do sur, de Andalucía, falaban de pérdidas do 50 ou 60% da pesca. E isto non é só que se perde esa parte dos cartos e da comida, senón que a veces deixa de ser, para algúns pescadores locales, deixa de ser rentable ir a pescar, porque lles costa máis o esforzo e o combustible e o mantemento do que ganan pescando se van ganar o 50% do que sacaban antes. Logo tamén hai un impacto, lóxicamente, sobre o turismo. Se temos
areais cubertos onde a xente non pode facer as actividades normais de verán, para os ayuntamientos ou as zonas costeiras que dependan deso, é un grave problema. Entón, que fan para combatir isto? Pois xa se vio na foto que puxen antes, unha excavadora de fondo. Mandan excavadoras ou a coller o material. Isto causa varios problemas. Económico directamente polo coste que ten, que sí que é de millóns de euros ao ano en algúns sitios, e despois tamén isto indirectamente tamén é un problema para a praia en sí, porque cando collen o Rulopteryx tamén levan area, inevitablemente. Esta area, tanto, eso, é un problema para o ecosistema e tamén un problema para que se quedan sin playas e siguen facendo isto a longo plazo. Bueno, e sobre o turismo, unha cousa que non dixen é que en Francia hai un caso dunha persoa que tivo que ir ao hospital porque cando hai unhas grandes acumulacións fermenta tanto que cos gases que produce potencialmente podes intoxicar a unha persona. Isto probablemente non sea algo moi probable, pero é algo que tamén pode pasar. Pois en Galicia non estamos nese punto en absoluto. Tamén é o segundo ano que está aquí, que sepamos, polo menos. Isto é a maior, isto é Praia América, en Pontevedra, non? Ao sur, é a maior acumulación que se viu por ahora, que eu sepa, igual houve algunhas as que non se chegou foto, pero entonces vemos nada que ver cos fotos das noticias do periódico das cousas que ocorreron no sur, pero é bastante máis do normal na maior parte de playas a maior parte do tempo. A pregunta é se isto se vai incrementar ou non. Tamén hai sitios, por exemplo, aquí na Coruña, sí que chega a Ribazón ao outro lado, a Santa Cristina, por aí, pero non nada comparable a isto por ahora, a pesar de que haxa unha poboación grande. Pero, bueno, veremos como se desenvolve. E, bueno, claro, o que sí que está tendo impacto xa é sobre os fondos en sí. Estamos vendo, pois, esta é unha foto do vídeo da Coruña, zonas cubertas. Vale. Pois, entón, agora, por decir algo do que estamos facendo nós, eu estou traballando neste tema porque estou contratado cun proxecto de Redemar, que é unha agrupación, un programa fundado pola Xunta, pero dunha colaboración entre entidades do sector pesqueiro e o sector, a universidade e o sector investigador. E este programa financiou un proxecto que se concedeu a investigadores da Universidade de Santiago de Compostela, a Universidade da Coruña, liderados por Pilar Díaz Tapia, que con quen estou traballando, e que, con este proxecto estou contratado, e o obxectivo deste proxecto é desarrollar unha maneira para detectar esta alga máis facilmente. Porque un problema con esta alga é a difícil detección. Porque, por exemplo, cando dixen antes que en 2023 non había nada, en 2024 sí, pode ser que isto fora certo ou pode ser que estivera nunha zona cerca e non se vira e despois se estendera, porque houve casos onde había xente buceando, buscando nun punto, non había absolutamente nada, a 50 ou 100 metros, unha poboación enorme. Porque entre que é unha alga submareal, o que xa dificulta a súa detección en comparación con calquera especie que estea na terra, logo a baixa visibilidade que hai en Galicia en xeral durante a maior parte do ano nas augas, e a cantidade de kilómetros de costa que ten Galicia, porque comparado con outras rexións, Galicia en superficie é o 5% de España, se non me equivoco, pero a costa é un 20% os kilómetros de costa. Entón, o esforzo de mostreo que requeriría facerlle seguimento a esta especie e ir vendo en que puntos aparece e como se vai estendendo sería enorme. Entón, o que estamos facendo neste proxecto de investigación é desenvolver unha técnica de detección para ser capaces de facer este seguimento dunha maneira máis eficaz. Isto basase en usar metabarcoding con ADN ambiental. E aquí o metabarcoding, barcoding ven de barcode, código de barras, que é unha técnica que consiste en empregar un solo fragmento de ADN de distintos organismos, coller un fragmento de ADN de calquera organismo e identificar, gracias a él, de que organismo se trata. E isto faise tendo unha base de datos de referencia onde temos ese fragmento de ADN analizado para moitos organismos distintos. Entón, isto permite, se ti colles un organismo, non tens que, idealmente, se isto funcionara ben, non terías que identificalo, simplemente analizas ese fragmento de ADN e sabes que especie é exactamente. O metabarcoding é aplicar isto, pero a unha maior escala, a varios organismos simultaneamente. Podes coller, pois, simplemente unha mostra de auga, de area, de algunha cousa, analízala e sabes os organismos que hai aí. Pero, ademais, potencialmente, non só sabes os organismos que hai aí, porque cando estás collendo unha mostra de auga, pode que non só haxa ADN dos organismos que están físicamente aí,
senón que os organismos, cando morren, cando os comen, cando secretan algo, poden soltar ADN ao medio e ti podes ser capaz de detectalo aí. Entón, a nosa idea é facer exactamente isto, é poder coller simplemente unha mostra de auga ou de area e saber se hai Rhugulopteris okamurae nese punto. Entón, para iso que estamos facendo é, bueno, varias cousas. Por unha parte, crear secuencias de referencia de Rhugulopteris, xa hai, e de outras especies cercanas para saber que se detectamos, efectivamente estamos detectando Rhugulopteris e non outra dictiotal similar. Despois tamén estamos comprobando que, aínda que este ADN mezclado de varias destas especies semellantes, somos capaces de diferenciar cales delas están. E tamén queremos saber, e para isto precisamente esta alga foi collido durante un mostreo para este último meta, queremos saber a que distancia podemos detectalo. Porque, claro, a auga do mar viaxa moito. Se os organismos soltan ADN, despois igual nos collemos unha mostra a 100 km e detectamos un ADN que non sabemos onde ven. Entón, o que estamos facendo, por exemplo, este miércoles mesmo, estábamos collendo mostras de auga a distinta distancia dunha población de Rhugulopteris da Coruña para saber a que distancia somos capaces de detectalo e así, se logo aplicamos esta técnica, collemos mostras de auga en distintas zonas de Galicia, saber, vale, pues sabemos que en un marxe de 5, 10, 20 metros ou kilómetros, o que sexa, nese caso, sabemos que está dentro dese rango. E isto é basicamente o que viña a falar. Ahora, bueno, por máis que nada decir, isto quizás é máis útil porque estás aquí, que podemos poderlo ver en persona, pero un pouco decir como identificala. E aquí o gran problema para identificar esta especie, ainda que teñamos físicamente, é distinguila de Dictyota dicotoma. Dictyota dicotoma é unha dictiotal que é moi semellante físicamente. Aquí podes decir que esta parece un pouco máis translúcida que esta, pero iso é un artefacto da foto. Ademais, as dúas especies, pero sobre todo Dictyota dicotoma, teñen un problema de ser extremadamente variables. A veces son finas, grosas, longas, curtas, entonces son bastante difíciles de reconocer. Así que vou dar algúns caracteres, vou falar de algúns caracteres que poden axudar a identificalas, algúns máis fiables que outros. E o primeiro é a súa textura. E iso un pouco subxetivo e tampouco este non é un carácter especialmente fiable, pero se collo un fragmento Rhugulopteryx, máis ou menos vai se ter de pé. Antes que se collo Dictyota dicotoma é bastante como máis plácida, probablemente se doble e se poña sobre o meu dedo. Non 100% fiable, pero polo menos indicativo. Logo, Dictyota dicotoma, o nome de dicotoma venlle de que se vai dividindo en dicotomías. Estas dicotomías moitas veces son iguais. Esta, a foto da esquerda de Dictyota dicotoma, vemos que moitas veces divides en dúas ramas máis ou menos do mesmo tamaño, que se dividen dúas ramas máis ou menos do mesmo tamaño, que se dividen dúas ramas máis ou menos do mesmo tamaño. En Rhugulopteryx, este é moito máis variable. Se podelo ver aquí máis ou menos, hai uns fragmentos máis largos que outros, ou, bueno, despois xa vos lo enseñarei máis de cerca, pero aquí vemos que se divide en dous, ten unha rama larguísima, con varias dicotomías máis, e unha rama curtiña. Este truco tampouco é infalible, pero en xeral sí que é algo que se cumple. E logo, quizás non é a mellor maneira para identificar moitas delas, pero a verdade é que Rhugulopteryx okamurae, gracias a esa gran cantidade de terpenoides que ten un sabor moi característico, moi fuerte, que sirve para recoñecelo. O que pasa é que hai que ter cuidado porque realmente podes coller un pouquiño e xa despois é posible que se escoza a boca durante un rato. Entonces, vale para reconocer pero se pensas mostrar a costa con eso, igual é un pouco complicado. E Dictyota dicotoma non ten ese sabor. Pero, finalmente, o carácter que é máis importante, porque é o máis fiable, que sempre funciona ben, por desgracia, é máis difícil que isto de facer, implica facer un corte histolóxico. Non, coller, aquí neste caso, collo o talo, fa un corte transversal, non? E collo un fragmento moi fino, así. Entón, aquí o que estaríamos vendo é como se isto estivera mirando cara a nós, non? O que se ve na imaxe. Ambas especies no medio teñen, bueno, ten 3 capas de células. Ten unha capa de células superficial, un en cada lado, o córtex, despois ten células no medio. No medio, ambas teñen unha sola capa de estas grandes células transparentes, porque non son fotosintetizadoras, que é a médula. A diferencia entre elas é que Dictyota dicotoma é así en todo o talo, en toda a folla, por así decirlo. Cando chega á beira, sigue tendo unha sola capa de células, mentras que en Rhugulopteryx okamurae ocorre isto. Ten estes engrosamentos onde ten varias capas de células. Entón, este é o truco infalible para recoñecelo, o que pasa que dá algo máis de traballo. Isto é todo. Muchas gracias por atender.
Vale, sobre isto último, o da identificación, ese carácter infalible que ver as capas de células, necesitas lupa ou podes verlo en campo directamente? Non, non se pode ver en campo, son demasiado pequenas. Bueno, penso eu, polo menos. Mirámoslo no microscopio. Na lupa, non sei se se vería, no microscopio. Fíaste da irregularidade, é dicir, a dicótoma que era como super simétrica, non? Eso... O conxunto dos caracteres. Que sea, si, unha é máis firme que a outra e unha é máis regular que a outra. Pero a veces encontramos algúns exemplares que hasta que non os cortamos non sabemos que son. A veces, se tes unha gran población e cumpre estes caracteres, que vai ser o máis habitual, sábelo. Pero se encontras un talo que chegou a unha playa e está nun caso intermedio, telo que cortar realmente para estar seguro. Non é moi fiable, por eso. ¿Se está haciendo o se hizo en Algeciras algún tipo de limpieza de fondos para acabar con ello? Limpieza de fondos quer decir como limpar onde está medrando. Non se fixo en ningún lado, basicamente. O motivo é, isto nunca se debe erradicar unha especie... Isto é a triste realidade. Probablemente erradicala non sea unha opción viable neste punto. Quizás cando detectaron por primeiro lugar na Lagoa de Zo, ainda fose posible, pero se estamos falando mellor de moitas poblacións en kilómetros de costa que poden chegar aos 40 metros de profundidade, é imposible facelo con buzos, sería demasiado esforzo. Entón non se fixo. O que se ten feito, por exemplo, é collelo da columna de auga, hai como uns barcos, basicamente con unha aspiradora, que collen auga onde saben que está, filtrana para quitar o que está flotando, que é probablemente o que se vai a estender a corto plazo. Pero si, arrancala e limpiar unha zona, nunca se fixo. Entonces el objetivo de saber dónde está... Non é radicala, porque non pensamos que sea. Pois, primeiro queremos entender a onde vai chegar. Esta é unha cousa que non dixen, pero teria que volver moi atrás. Todas as zonas onde apareceu é na parte de fora das rías. Por exemplo, apareceu en Ferrol, pero en Chanteiro fora como en Ares, non apareceu, a pesar de que aparentemente está viaxando co transporte marítimo, porque probablemente vai unida a cascos de barcos, non apareceu no porto de Vigo, nin no interior na ría do Burgo, non apareceu no interior da ría de Ferrol. Entón, queremos saber onde está para saber a onde se vai estender no futuro. E despois tamén para medidas paliativas no sentido de que podemos esperar de que playas se vexan afectadas, que cofradías se vexan afectadas, pero non temos ningunha solución para quitala dunha zona onde xa está. Ni medidas para contenerla. Falábase, como pensamos que vai unida a cascos de barcos, falábase, porque, bueno, recientemente, en abril, fomos Pilar e eu a un congreso onde se reunía todo o mundo que está traballando con esta especie en Europa. Falábase, por exemplo, de limpar as redes de pesca en zonas onde está. Xa, é difícil, obviamente, non podes facer que a xente respete, pero como tamén afecta a propia xente que está facendo, poderías, polo menos, propoñelo ou intentalo. Tamén hai sitios onde hai protocolos, a Australia non entra en ningún barco que non tivera antes limpado o casco. Non sei como é viable facer isto a máis pequena escala, pero zonas afectadas poñer algún tipo de protocolo extra de limpeza. Si hai un protocolo público, creo que si lo hai para el sargazo. Non sei. Para regulopteris. Probablemente estaría ben facer algo. Por ahora non hai nada para regulopteris. ¿Alguna pregunta máis? Bueno, xa que te temos aquí, cando estaba rematando a carreira, fixen un traballo sobre Sargassum muticum tamén. Mirábamos como podíamos, abordamos desde distintas materias o problema. Por exemplo, o disco basal de Sargassum muticum era moi difícil de arrancar, entonces as técnicas manuais casi quedaban descartadas. Pero despois, outra das cousas que medimos foi que tiña certas sustancias alelopáticas que podía ser unha materia orgánica interesante para aplicar en cultivos terrestres, porque inhibía o crecemento de algunhas plantas arbenses, ou o crecemento ou a xerminación, que favorecía os cultivos. Pero, bueno, ao final, iso quedou en pouca cousa.
pero tamén me alegro un pouquiño, por outro lado, de que perdeu forza o Sargassum muticum como preocupación, non? Como que quedou un pouquiño máis confinado, se cadra. Non sei como está evoluindo, polo menos xa non está de moda. Pasaron 12 anos ou así, preocúpame dos Rhugulopteris e sobre todo iso. Eu non sei se esas masas tan homoxéneas pode ser tamén por temas de alelopatía que estén inhibindo o crecemento de outras algas da comunidade ou hai que ver como acontece en Asia, non? Que interaccións ten con outras especies para que non provoque esas masas tan homoxéneas. E iso é precisamente parte dun proxecto como que pedín para facer un contrato postdoctoral, parte do meu proxecto é medir exactamente eso, porque sí que pensamos, ten todo este arsenal químico, probablemente tamén este afectando como interacciona con outras especies de algas polo espazo. Entón, queremos ver se hai un efecto alelopático que lle pode estar axudando a estenderse así. E do que decías da preocupación do Sargassum muticum, houve varias algas non cos que se xerou isto. Outro caso, creo, famoso, probablemente para a xente que estudiou bioloxía, a Caulerpa taxifolia, que no Mediterráneo teñen estas pradeiras de Posidonia, que é unha planta mariña, e viuse que empezaba a invadir. Tamén é outra invasora, que non sei se é o mesmo sitio ou non. E agora, basicamente, estabilizouse a súa poboación, efectivamente haina, pero non matou as pradeiras de Posidonia. Entón, co Sargassum probablemente pasou algo así. Nós, cando vamos mostrar, vemos Sargassum. As fotos que puxen ao principio son fotos que saquei eu durante as nosas mostraxes. Pero, non, ojalá pase o mesmo con Rhugulopteris, e non sea un problema maior. Pero eu creo que o que se está vendo, o que está pasando no estreito, por exemplo, non é algo que se vea hasta ahora con outras especies de algas invasoras. Entón, non sei se será o mismo que hoy, era un problema, e despois vemos que se estabiliza e que xa está, ou se realmente pode afectar, por exemplo, o sector pesqueiro galego. Claro, Galicia exporta o 50% das exportacións o sea, marisco e pescado de España salen de Galicia. O potencial que ten para causar daño, ainda que sea só na pesca de baixura, é alto. Entón, veremos como se desenvolve. Non sei se queres preguntar algo máis. Las condiciones que hay en su medio y las que hay aquí son muy parecidas, la de temperatura, de salinidad. Sí. O norte de Xapón é moito máis frío que aquí, o sur é moito máis quente que aquí. Está nos dous sitios. Entón, probablemente non sea un factor limitante. Pero a pregunta que, unha pregunta que temos é por que se está estendendo tanto máis aquí que ali. Eso probablemente teña máis que ver con interacción coas especies que as condicións climáticas. As condicións climáticas aquí parecen ser eso, desde Canarias hasta o interior do mar Mediterráneo que está en Sicilia, que é moito máis quente, e hasta eso, Bilbao e as Rías Baixas, non ten problema ningún. ¿Alguna pregunta máis? Estás estudiando un pouco como non somente como lles afecta o resto de algas, senón tamén, que non sei se, ao mellor dixéchelo, pero a mesmo non me acordo, dos organismos silvestres mariños que andan por aí, por exemplo, certos animais que poida haber, non somente crustáceos, nutrimánceos... Nos non. Creo que é un estudo, creo recordar que sí que hai xente estudiando eso sin duda. Recordo, hai grupos, agora non me acordo ben, pero hai grupos aos que lles afecta, que se perde moita biodiversidade, e hai grupos aos que non, que lles dá igual. Probablemente porque non a están comendo, simplemente a utilizan como refuxio, como os peixes que non a comen directamente. A eses aparentemente non lles afecta, pero desde logo hai grandes partes da biodiversidade que sí que probablemente decrezan. Ao final, claro, non é como se fose un monocultivo en terra, algo que parecido. Vai afectar. Nós non nos damos cuidado. Digo, porque hai zonas aquí que son, como outros sitios, non bastante biodiversas, non, claro, temos este problema, hai moitas especies que nos están, especies ou grupos faunísticos que nos están estudiando, que non hai coñecemento, entón se non se sabe antes da chegada desta especie, posiblemente estemos perdendo toda esta riqueza que non nos damos nin conta. É o de sempre, non, desaparecen cousas e a veces xa o obxectivo é, cando hai un problema así ambiental, apurar a estudiar o que había, porque probablemente despois non podes estudiar. A ver, eu non sei se isto vai ter esa escala ou non, pero desde logo é unha posibilidade. Estes medios mariños
están moitísimo menos estudiados, non? En terra hai grupos, obviamente, que son vertebrados, certos grupos non vertebrados que están, plantas que están moi estudados. Pero debaixo do mar, por exemplo, algas, Pilar, non? A miña xefa, ela é especialista en algas, pequenas algas, os que se chaman turfs, que son moi pequenas, prácticamente ninguén as estudiou. Cando se pon a estudiar esas especies de algas, a veces descubre unha diversidade críptica enorme. Sí, claro, tantas cousas saberás sin estudiar que potencialmente, pues, veremos como lles afecta, pero potencialmente podes facer daño. ¿Sí? Sí. Sí. Si alguna persona identifica o cree identificar un individuo de Dublopteris que no es dictiota, ¿puede hacer algo? ¿Puede...? Se ese individuo está vendo isto, avisarnos. O meu correo está aquí ao final da presentación. Non sei se se podría compartir de alguma maneira, pero sí, se nos avisa a nós ou a calquera do proxecto Redemar ou tal, polo menos nos podemos... Sí, a ver, tamén eu creo que se avisa a Consellería do Mar ou hai como distintas vías que todos acabaremos, non, acabarás sabendo e acabarás registrando. Pero fais vosotros el grupo de referencia de estudio. A ver, eu non sei se me atrevo a decir eso porque non sei, igual hai outra persona que digo isto e que se ofende, pero logo se nos avisas a nós, vai chegar a todos os sitios onde ten que chegar. Vale, se queredes, se tedes interese, pois pasamos, senón tamén na charla vai quedar recollida o teu contacto, senón tamén a través de moitas aplicacións que tedes para recoller citas e datos de biodiversidade como Observado ou iNaturalist, aí podedes subir citas que logo moitas persoas que están estudando certas especies tiran de aí porque eso é ciencia ciudadana. Entón tamén se vedes algo nunha praia que vos chama atención ou tal, se subides a cita aí, hai moita xente que tira diso, porque hai persoas que se que o empregan. Eu chequeo a iNaturalist, entón se subiran aí eu vería que apareceu esta cita. E de feito, estes mapas que usei son de... Bueno, a parte dos datos puxenos eu, pero parte son sacados de, bueno, neste caso de GBIF, que é, bueno, unha plataforma onde se acumula toda esta información de ciencia ciudadana. Entón, sí, eso desde logo tamén subiría. Subide varias fotos de varios ángulos e así é moito máis fácil de identificar. E ainda que non esteamos seguros de que sea esta especie, porque ao final sin cortar a veces é difícil, polo menos sabemos, vale, aquí pode estar pasando algo e podemos ir comprobar. Técnicas para o que preguntaba antes, para quitarla en ningún sitio fixeron probas así, no. Nada... Porque moitas veces o que intentan é meter outra cousa que lles afecta no seu lugar de orixe. De momento nadie se aventurou, non, a facer iso. O problema que vexo con ese tipo de solucións é que se con insectos probablemente poden solucionar, porque en insectos non hai os parasitoides que son ultra específicos, senón moitas veces tens unha especie que só se alimenta de outra especie. Pero eso que eu sepa non hai, podría haber, que eu sepa non hai ninguna especie que só se alimente de Ergulopteryx. E se non hai eso, se estás metendo, se metes outra especie para controlar esta, é posible que acabes con dictiota e con todas as similares que hai. Entón, claro, o control biolóxico nesse sentido creo que só podería funcionar con organismos que teñan un foco moi específico. Eu preguntaba por se hai, se alguén se lle ocurrira destas ideas maravillosas que se lles ocurren a veces a algunhas mentes privilegiadas, non? Que se lles ocurre meter, por eso preguntaba, porque logo ven así algunha persoa que esta é a mellor solución. Non, por eso preguntaba, porque moitas veces hai xente que tira deste tipo de estrategias que non son para nada recomendables. Claro. Claro. Ajá. Tratamientos químicos con cobre, o control biológico, con salpa para hacer que é o ourizo. Eso, no congreso, isto que fomos, estaban os do Miteco, estas solucións, pero, por exemplo, que se falaba do cobre todo isto, falábase para redes e para cousas, ou para matalo unha vez fora, pero nadie falou de poñer cobre na auga, porque además o cobre é increíblemente tóxico na auga. Espero que nadie, por lo menos, o pense facer en serio. E despois, claro, a salpa é o paracentotos líquidos, a salema e o ourizo,
son especies que xa están aquí. Entón, claro, dices, bueno, xa están aquí, se poden alimentar desta especie, vamos, por exemplo, fomentar non a súa abundancia, pero non nadie se vai comer. A salpa non lle gusta, o ourizo non lle vai ben. Esas grandes acumulacións que tes, se non acababan coas algas que xa había antes, que sí que lles gustan, como vas facer que acaben con estas? Y aquí ya cobre dice que pocos aspectos adheridos que lleva el uso, que todo está en ese estado, y que el otro dice que también existen dudas por compuestos tóxicos que pueden ir el alga y que no se sabe también. Sí, eu, de todo o mundo eso, no Congreso nadie propuxo ninguna maneira de erradicalo in situ, antes de que, non, de desfacerse dos residuos ou de aproveitamento económico dos residuos, todo eso, hai moitas cousas que podes facer potencialmente, pero debaixo da auga é realmente difícil, porque eso, nin con organismos, nin con químicos, nin manualmente parece viable de primeiras. Ojalá aparece algunha solución. Igual, estudiando no seu rango nativo, descubrimos que hai unha clave para que é o que regula a súa población ali, pero, polo menos por agora, non. Está siendo exponencial É o que parece, o sea, desde logo desde 2018 foi rapidísima, non sabemos agora como vai evolucionar, se vai acelerar, tampouco sei, por exemplo, non, hai esta gran zona de Portugal sin nada, é posible que isto non sea certo, porque tamén é porque non hai moita xente por esta zona traballando con especies similares, pero é verdad que son areais, hai moito máis area, e igual aquí, esta zona de Andalucía son todo areais, entón, tampouco sei cantas máis zonas boas haias que se poida estender tanto. É posible que agora se ralentice, é posible que non, estas zonas non sean propicias, aquí non teño tanta confianza de que non haxa máis zonas propicias, pero, bueno, probablemente se estenda máis, pero quizás non exponencialmente a partir de agora. y por temas de temperatura, hacia el norte de Europa, O sea, que afecta la temperatura. creo que non se sabe. Pero, bueno, Hokkaido, esta zona, hai nevadas de varios metros. Entón, non sei polas corrientes, igual a auga é algo máis quente, non o sei, pero non sei onde vai estar o seu rango xeográfico en base á temperatura. Veremoslo probablemente pronto. En 2018, de repente, haya sido porque se ha empezado a estudiar. Non creo, o sea, tampouco foi a explosión en 2018, non, foi eso, entre 2018 e 2023 foi cando apareceu na maior parte dos sitios, pero é que hasta 2016 non aparecerá aquí. Claro, por que, por exemplo, desde 2013, desde que saliu fora, non se estendeu todo por aquí? Non teño nin idea. Eso é posible que estea relacionado con eso, porque despois eso sí que se estendeu por toda a zona de Marsella. Puede ser, o sea, lo que quiero decir es que puede que durante esos años no hubiese nada publicado con ese dato, pero realmente hubiese algo, ¿no? Pode ser. Pero non creo que sea máis probable por un motivo, que é eso, en 2023 non había casi nada, polo menos. En 2024, unha población enorme. E cando aparece unha población enorme, normalmente detectase, porque empeza a chegar ás playas, a veces a oler mal, a interaccionar co... había xente que, decir, desde 2015 empezaron a publicar artículos de aquí. Entonces, a xente do sur xa estaba atenta, sabía, o sea, hai psicólogos que traballan con estes grupos e que estaban mirando. Entonces, non sei por que non fixo nestes períodos concretos, pero puido haber un pouco deso, pero non creo que sea o principal. A min parece moi inquietante esa explosión de poboacións, porque realmente eu entendo que a preocupación estápase cando ves esas masas tan grandes de golpe. É moi curioso, non? Tamén é preocupante que non teñades resposta para coñecer que pode ser o detonante desa explosión tan heavy. Desde logo, o tema das algas con esa capacidade de reproducción asexual, claro, é que é moi difícil de erradicar porque calquera fragmento que te deixes vas a dispersalo ainda máis. Non? Claro. Non sabes se arrancando a mão faz máis ben ou mal, porque sí. Igual axudas a dispersalo, non sei. E, bueno, isto é un pouco a consecuencia de xogar a ser deuses. Aquí, como nos cargamos a ostra autóctona, que xusto onte na mesa de naturalistas, que para quen o queira consultar, falou moi ben Rafa Carballeira de que, pois, por contaminación ou por sobreexplotación, a ostra prácticamente quedou extinguida en Europa. Entón, os franceses empezan a importar o ostión xaponés, no cal veñen adheridas pois, estas especies exóticas invasoras. Bueno, pois por cobiza. Por cobiza,
andamos xogando a mover especies de un continente a outro. Non sabemos se o mesmo que pasa con Rubulopteris ou Camurae pode pasar con outras especies, que de repente temolas aí un pouco confinadas e ao final o que vai a provocar pois, é que perdamos biodiversidade. Se unha mancha desas está nun sitio no que temos unha especie protegida, posiblemente poda provocar extincións en zonas puntuais, non? Entón, ao final, acabamos pois, perdendo riqueza de especies en todo o planeta e tendo un mundo máis homoxéneo. É unha cousa que traballamos en un hábitat e que moitas veces costa concienciar a poboación da nosa preocupación por as especies exóticas invasoras polos efectos que están causando. 100%, que con outros tipos de impacto ambiental, non, se pensa que contaminación, que é o que traballaba antes, suele haber volta atrás. Ten que ser moi grave para que non a haxa. Pero con as especies invasoras, prácticamente o único que podes facer é prevención. Ahora, importar ostras de Asia para cultivar creo que é ilegal. Pero é ilegal. Se se fai ou non, non sei. Pero as especies invasoras aparecen. Entón, claro, encima, eso, ali apareceron moitas especies exóticas, algunhas dixeron, mira, isto aquí nunca se volveu ver. Outras siguen igual ali na lagoa e outras, pois, eso, pasou con Rubulopteris. E ao final non, cando estás traendo, as probabilidades de que pase isto aumentan moitísimo. Está claro que, a pesar de que poida vir unido a cascos de barcos, aquí así non deu chegado. Chegou gracias a que se traen organismos de outro mar directamente, vivos. Pues sí, pero bueno, ahora é o que hai. Con esta, polo menos, hai que evitar que veñan máis. Chegan cos barcos, habrá que ter protocolos para evitar a dispersión, porque agora non se está tendo en conta iso. Nosotros tenemos os tanques de aguas de Sí. lastre, ahora se ven máis normativas, pero lembro dunha xornada que nos estamos falando dos 15 para que fóramos publicitados, viniera un biólogo, un investigador, que estaba no resto falando de especies terrestres, chegou ali el catarro que estaba chegando pola costa e tal, decía que era a cabeza de que iba a pasar, a cantidad de especies que estaban chegando que nos estaban dando conta, porque había un poco de Eu, a verdad, eu antes traballaba en temas de contaminación, entonces pues, iba e collía as algas nas que estaba interesado, pero non me fixaba tanto no resto. Ahora que estou traballando máis en temas de taxonomía, distribución, especies invasoras, pareceu-me increíble a cantidad de especies invasoras que hai de algas e como de frecuentes son. Está todo cheo. É verdade que na Terra tamén pasa, non temos glutina, tradescantia, eu que sei, un cheo de cousas, oxalis, pescapre, que tamén son moi abundantes, pero sí que me sorprendeu. E a diferencia é que esas especies, eu creo que a población, moitas delas, está moito máis enterada, pero do que hai no mar, dificilmente. Pero, bueno, así todo dos barcos, direi que eso, aparentemente, se for por os barcos solo, non tiña chegado. O sea, hai tráfico marítimo, pero de alguma maneira non están chegando aquí todo tipo de especies asiáticas, australianas. Bueno, igual algunhas sí, porque haberá especies deses sitios, pero é máis fácil que cheguen se estás traendo cousas directamente non do mar que simplemente co tráfico, ao final leva miles de kilómetros para chegar aquí. Claro. Despois, claro, unha vez está aquí, xa é moito máis fácil este tipo de distribución. Non, aquí, por que apareceu primeiro no estreito? A saber non o sabemos, pero a cantidade de tráfico que hai por aquí e cerca da costa, increíble. Todo, non, entran polo outro lado e están por aquí. En redes sociais hai preguntas? Comentarios ao respecto, simplemente falaron que cando estaban falando de que avisar, pues hai un usuario en Instagram que pon se debe avisar a Consellería do Medio Ambiente, a Consellería do Mar, a Biodiversidade como red local. Non sei. Hai Quizás un debería, proxecto pero de ciencia e cidadá, e eu agora non encontro, ou non recordo o nome. Pero, bueno, eso, que calquera das vías vai chegar ao mesmo sitio. A Consellería vai non saber e os científicos non saber. Claro, se persoas de a pé, pois eso, a través de plataformas como Observado e Naturalist, pois se pode subir esa cita e vamos, o GBIP é unha vez que está confirmada
tanto pues eso, no salvado como Neurolist vai para esa base de datos. Así que xa podemos. Moitas gracias, Antón. Moitas gracias a vos. Moitas gracias. E nada, recordar na casa que no, así que nada, as actividades, joder, que non me ves. Nada, recordar na casa todas as actividades que vamos ter. Mañán imos estar en Coruña, no Parque de Santa Margarita, na Feria da Ciencia na Rúa. Imos estar todo o día, dende as 11 hasta as 7. Nada, se vos queredes chegar, estupendo, e logo a semana que ven pues, teremos actividades que estamos abrallando. Moitas gracias por vir aquí, moitas gracias, Antón, por deixarte liar. Esperemos Bueno. que todos os anos veñas e nos contes así cousas interesantes. Que moitas gracias, vámonos a chegar agora que estamos aquí ás algas que trouxeches para poder identificarlas e vemos na praia. Así que moitas gracias a todos por vernos e, como sempre, saúde e natureza. Thank you.